Valdoviño é un concello costeiro, localizado na parte alta da provincia de A Coruña, en Galicia. Sitúase entre os concellos de Narón e Cedeira e conta cunha extensión de 88,21 km². Repartidos en 9 parroquias: Lago, Loira, Lourido, Meirás, Pantín, Sequeiro, Valdoviño, Vilaboa e Vilarrube. A súa poboación é de 6.857 habitantes, sendo Vila de Valdoviño o seu núcleo máis importante, e a súa densidade de poboación é de 77,7 habitantes por km². O actual concello de Valdoviño foi formado coa unión de varias parroquias da xurisdición de Trasancos e Cedeira. A creación do novo concello e o seu nome aparecen aprobados no Boletín Oficial da Provincia de A Coruña do 20 de xuño de 1836. Valdoviño é un concello con importante base agrícola, forestal, e en menor medida, candeira. Nos últimos anos, instalouse un parque eólico no límite con Narón. O concello tamén ten unha grande importancia como lugar residencial e nos meses de verán a súa poboación aumenta considerablemente debido á ocupación turística, xa que o concello dispón dunha fermosa natureza e, sobre todo, dunhas magníficas praias. En canto á poboación, analizando as pirámides que temos, podemos apreciar que o concello vai avellentándose, aínda que esta se mantenha estable durante os últimos 30 anos. Ola, boas. Aquí Laura e Natalia. Oxe, imos falar das distintas celebracións e festexos da localidade de Valdoviño. En primeiro lugar, están as festas máis coñecidas, como o Porto, o Lago, o Pantin Classic, a Baixada de Carrilanas e tantas outras. Tamén temos a Baixada de Carrilanas de San Mamede, en Valdoviño, no mes de agosto, que consiste en que os participantes construen vehículos e baixan por unha costa pronunciada sen motor. Tamén hai concurso de saltos e, como non, unha festa con orquestas. Outro exemplo é o Pantin Classic, proba que forma parte do Campeonato Mundial de Surf tanto en categoría masculina como en femenina. Nesta proba veñen participantes de todo o mundo, durante unha semana en setembro, grazas á maravillosa praia que temos en Pantín. Nestas festas, xeralmente hai atraccións de orquestras con fin de entretenimento. A Festa do Porto celebrase en honor á Virxe do Porto e os mariñeiros na parroquia de Meras en Xubiu. Consiste en pasear a Virxe da Ermita nunha barca ao mar, e os demais días festexan este acto. A festa dura 3 días e veñen xente de toda a zona ferrolana. Logo hai outras festas como son a Festa do Percebe, na que se celebra unha degustación con percebe da zona. O Festival das Cantareiras na celebración na parroquia da Lago, Corpus Christi e moitas máis. Temos a sorte de que no concello de Valdoviño contamos con moitas e fermosas praias e tamén cunha gran lagoa que contén unha gran variedade de fauna e vegetación. Algunhas das praias máis destacadas son a praia de Vilarrube, localízase na parroquia de Vilarrube con forma de cuncha, e o segundo areal máis extenso de Valdoviño é un dos de máis beleza. De área branca e fina, as aguas tranquilas non impiden que tamén sexa unha boa zona para a práctica do surf. Outras das praias son o Praia de Río e Meirás. Localízase na parroquia de Meirás. Atópase en mar aberto, nun fermoso escenario para observar as ondas batendo contra os cantís próximos. Outra é a Praia de Pantín. Está situada no concello de Pantín, mide 220 metros, entre as súas dunas e o mar aproximadamente 15 metros. Moi famosa polas súas magníficas ondas, en setembro, dende o ano 1978, realízase unha prova da Copa Mundial de Surf. Por último, a xoia do concello, a Praia da Frouxeira, coa súa lagoa, xa que ten un gran balón mundial oriental. É a máis longa do concello, xa que ten algo máis de 3 km de longitude, e entre as dunas e o mar hai 45 metros aproximadamente. En canto a lagoa da Frouxeira, esta ten 1.700 metros de longitude, por 500 de anchura. Conta con gran variedade na súa fauna, como por exemplo as serpes de xeoane, lagartos, ras, sapos, escánceres, ademais de ser un lugar de descanso para a súa situación xeográfica de moitas aves migratorias. Tamén ten moita vegetación como as carrizas. Nas dunas que rodean a lagoa crecen musgos e líquenes. Nos imos falar de tres lendas do concello: o Gaiteiro e os Lobos, a Cruz de Cristo e a Cidade de Lucerna. A primeira trata dun gaiteiriño que despois dunha parrada tiña sono e deitouse no medio da fraga. Pero veu o lobo, o liscono, e tapouno con as follas pensando vir logo cos compañeiros. Cando o noso miño espertou, escoitou os lobos a chegarse
Entón subiu un carballo. Cando os lobos chegaron e non viron nada, empezaron a pelexarse co que os había traído. Pero unha destas, o miño, fixo ruido captando a atención dos lobos que empezaron a empurrar contra o ar. E o gaiteriño pensou que se iba a morrer que fose tocando. E, en canto os lobos oíron unha gaita, fuxiron como se oíran as calochas do dente. Dende entón, cando van ao monte, xa non levan armas, e levan unha gaita. A segunda lenda trátase da localización dun cravo da Cruz de Cristo e tamén dunha ferradura do cabalo de Santiago. E que se o cravas diante dunha tumba, terás beneficios na túa vida. E a terceira e última trátase de que fai tempo había unha cidade na praia de Pantín, pero que foi sumerxida polo poder de Cristo. Cuando queráis, venga. ¡Espera! ¡Qué enojos! Luego no puedes poner un poema. A ver, ya. Puedes poner a Dios. Cantareiras na celebración da parroquia. Esta parroquia me dice Ferrocarril. Da igual. A segunda lenda, trátase. Mierda.